E venres son as 9:27 minutos da mañá e, polo tanto, é tempo para o faladoiro político no que trataremos algúns dos temas da actualidade que esta semana ven bastante cargada. Para ese repaso da actualidade acompáñanos Abel Losada, polo PSDG, moi bons días. Hola, bons días. Ana Pontón, polo BNG, moi bons días. Bo día. Antonio Rodríguez Miranda, polo PPDG, moi bons días tamén. Que tal, bo día. Os tres por estar aquí. Quería comezando felicitando a Ana polo seu novo cargo e aproveito a preguntarlle como está levando e como ve os movimentos últimos no seu partido. Bueno, pois eu primeiro agradecer as felicitacións, agradecer tamén a confianza que ten depositado en min, tanto a Executiva Nacional como o propio grupo parlamentar. A mí o que me parece en todo caso que o máis relevante neste momento non é a situación interna do BNG. Hai persoas que teñen un proceso de reflexión que hai que respetar. O que nos debe de preocupar, e aí vamos a centrar toda a nosa labor no ámbito parlamentar, é en loitar contra a crise económica, contra os terribles datos de desemprego que hai no noso país, en defender o sector naval. En definitiva, nos imos a centrarnos en facer oposición a un goberno da Xunta de Galiza que creo que se está demostrando como ineficaz en todos os seus cometidos e en afortalar o proxecto do BNG. Metémonos xa en materia, entón. O Tribunal de Supremo condenaba onte mesmo a Baltasar Garzón a 11 anos de inhabilitación por vulnerar o dereito de defensa de Francisco Correa e Pablo Crespo, imputados na trama Gürtel. Houbo todo tipo de reaccións e mesmo concentracións na rúa. Quería saber cal é a súa opinión. Comezamos por Ana. Ben, eu creo que o xuíz Garzón ten ao longo dos anos actuacións polémicas. En todo caso, eu non podo desvincular todo este proceso que se está producindo con un feito moi concreto, non? E que este foi un xuíz que, desde o noso punto de vista, desde o meu punto de vista con acerto, abriu unha vía para poder investigar os crimes do franquismo, e creo que en certa maneira o propio Poder Judicial está actuando como freo a posibilidade de que no noso país se poda deitar luz sobre uns asasinatos, sobre uns crimes que se produciron, e mesmo en certa maneira tamén dá impresión de que hai axustes de contas internos. E o que creo que hai moita xente hoxe que está estupefacta con esta sentencia, máis que nada porque vai a ser o primeiro condenado pola trama Gürtel, e sona, casi diría que un pouco grotesco que sexa o xuíz que iniciou esa investigación. A ver, como valora esta cuestión? Sí, bueno, efectivamente, eu que non son xurista e antepoñendo, por suposto, esta cuestión casi sempre ritual de acatar as decisións judiciais, que efectivamente hai que facelo. A mí me gustaría poñerme na cabeza de calquera cidadano deste país, que en relación concreto co caso Gürtel, que efectivamente polo que está condenado, aínda que concordo con Ana, creo que hai derivadas moi importantes en torno ao xuíz Garzón. Neste momento o señor Camps está exculpado, está absolto, e o xuíz Garzón está condenado no ámbito da Gürtel. A verdade é que é moi difícil de explicar, e polo tanto, cando as cousas son moi difíciles de explicar, eu creo que hai que velo con prevención. Hai outro elemento que para min é moi importante. Eu creo que a imaxe en termos do funcionamento da xusticia, en termos de país que está dando España con este xuicio e esta condena, é absolutamente lamentable. Basta con ver os titulares que hoxe aparecían nos medios de comunicación internacionais. E despois, enlazo ca defensa dos dereitos humanos do xuíz Garzón, eu creo que non é efectivamente independente do que é a investigación sobre os crímenes do franquismo, que é unha asignatura pendente neste país, e que un xuez este xuzgado neste momento por unha denuncia de un sindicato de extrema dereita, que é exactamente o que é o acusador, a min pareceme absolutamente inaudito, porque temos que recordar que hai moita xente neste país que ten os seus pais e os seus avós enterrados non se sabe onde. E, efectivamente, a transición democrática significou un pacto que tiña que ver ca política, pero que en ningún caso podía, digamos, sacarlle aos cidadáns deste país o lexítimo dereito a enterrar os seus mortos. E eu creo que este é o elemento fundamental desta condena e, desde logo, da situación procesal do xuíz Garzón no seu conxunto. Sí, Antonio. Pois miren, eu creo que, en primeiro lugar, hai que manifestar un absoluto respeto á actuación da xustiza. E cando temos unha sentencia que, de acordo con todos os xuristas, está perfectamente fundamentada
está avalada por unanimidade por 7 magistrados do Supremo, eu creo que non se pode banalizar en absoluto unha sentencia deste calado, porque poñer en tela de xuicio a propia xusticia española e evidentemente non nos podemos para nada permitir eso. Ademais, se quixeran facer interpretacións, esos 7 magistrados supostamente teñen tendencias diferentes en función da asociación da magistratura a que pertence, polo tanto non se lle pode acusar de que poidan ser de unha ou de outra tendencia. Creo que é un xuicio moi importante polo fondo, porque aquí o que se estaba poñendo en tela de xuicio son precisamente os dereitos que ten cualquier ciudadano, neste caso o señor Garz, os abogados e os encausados nunha determinada trama en cuanto á súa relación cos seus abogados defensores. E evidentemente, pois o xuiz parece que non actuou correctamente e que pudo ter violado os dereitos de unhas persoas a súa defensa. Ese é un dereito que a nosa Constitución consagra e que, polo tanto, hai que respetar. E iso é realmente o que se xulgou. Se quer relacionar ca trama Gürtel como a primeira condena da trama Gürtel, bueno, eu creo que esa é unha banalización absoluta, porque precisamente porque este xuicio se produciu agora, isto pudo impedir que efectivamente os responsables dentro da trama Gürtel non queden sin culpa. Porque se este xuicio non se produce neste momento e primeiro se resolve a trama Gürtel e hai unhas condenas e logo se resolve esta cuestión, podríase invalidar todo o proceso da trama Gürtel. E iso significaría precisamente ao mellor ter que deixar na rúa a persoas que si teñen responsabilidades importantes en ese proceso. Por lo tanto, que se dilucidase e se fixese neste momento, eu creo que é importante. Lamento, como persoa que efectivamente un xuez que tuvo moita valentía para actuar en determinados casos, logo de alguna maneira, pois o mellor perdeu a súa perspectiva e igual se lle foi a mau, porque o que evidencia esta sentencia é que eso ocorriu. Todos podemos cometer errores, e eu creo que, pois, bueno, de alguna maneira, o señor Garzón pois ten que entender, e esta condena tamén evidencia que nadie está por encima da lei. E lamentablemente, pois xa digo, desde o punto de vista personal, pois eu realmente lamento que se tivera que producir esta condena tan importante. Imos deixar aquí o caso Garzón, se lles parece, e imos con outras novas que deu moito que falar nos últimos días, a pesar de que aínda se vai aprobar hoxe mesmo no Consello de Ministros. Falamos da reforma laboral, coa que o Goberno procura, segundo di, reducilo para o xuvenil e tamén fomentar o autoemprego. Algúnas das medidas que xa trascenderon indican que a reforma simplificará os tipos de contrato e diminuirá tamén as prexubilacións. Ademais, asegúrase que abarataría o despedimento e flexibilizaríase a negociación colectiva. Ana, que destaca desta cuestión que de momento aínda non se sabe, saberase ao longo da mañá con esa aprobación do Consello de Ministros? Eu destacaría en primeiro lugar que non é normal que a estas alturas non se teña coñecimento de cales son as medidas que se van a adoptar nese Consello de Ministros sobre un tema tan importante que vai afectar pois a maior parte da sociedade, como son as condicións laborais. Vimos como comparecía a ministra do ramo e non decía nada máis que vaguedades. Onte creo que era de Guindos que nos decía que iba a ser unha reforma moi dura. A nos, desde logo que nos parece que o Goberno debía de ser tamén transparente a hora de dar a coñecer que é o que se vai a aprobar. En todo caso, eu o que vexo é que o fundamental desta reforma vai ser novamente o abaratamento do despedimento, que é unha bella reivindicación da patronal, unha liña que non vai a servir para xerar emprego, que o único que vai a facer é precarizar aínda máis e reducir os dereitos laborais aínda máis no noso país. Vimos como o PSOE fixe unha reforma que iba nese sentido de abaratamento do despido e efectivamente conseguiu que se despedira a moita máis xente. Neste momento o Partido Popular opta por desprotexer aínda máis aos traballadores e ás traballadoras e por desgracia vamos a ver como o paro sigue crecendo, como o paro sigue medrando no noso país, a xente vai a ter cada vez menos protección social e os únicos que van a gañar máis, pois efectivamente será a patronal, que é a que está defendendo este tipo de medidas. Eu creo que vai a ser unha moi mala noticia. Sí, bueno, eu creo que a primeira cuestión que hai que ter clara é que unha reforma laboral forma parte de algo máis amplio, forma parte dun modelo económico. A verdade é que o Partido Popular o modelo económico o definiu xa en precampaña, o definiu perfectamente cando aplaudiu sin recato, ademais, o que eran as liñas de actuación da COE de que neste país o que facía falta era traballar máis e cobrar menos.
o contexto xeral no que se está movendo a política económica e a política laboral do goberno Rajoy. Eu creo que é fundamental telo en conta. E a verdade que houve unha primeira liña de en que modelo nos queremos situar. E estaba no Real Decreto xa do 30 de decembro do ano pasado. Por unha parte, rebaixar o salario mínimo interprofesional e, por outra parte, un recorte de 600 millóns de euros en políticas de innovación. Isto que significa? Isto significa competir vía salarios. É dicir, tender a economías que sexan capaces de competir internacionalmente non a través da innovación e do valor engadido, sino a través das condicións laborais e salariais. E en este contexto, no que efectivamente entendemos que o señor Guindos lle diga a Olli Rehn que a reforma vai a ser extremadamente agresiva. E sexamos conscientes de que non é unha reforma para crear emprego. O propio Rajoy dixo que non se iba a crear emprego no ano 2012. Por lo tanto, os obxectivos son outros. Os obxectivos son conseguir incrementar os beneficios empresariais e logo unha cuestión de carácter ideolóxico moi importante, que é desvincular salarios da negociación sectorial. Co nivel de desemprego existente, eso significa pura e simplemente unha negociación selvática. É dicir, significa unha negociación de salarios a baixa que o único que vai conseguir é que se incrementen os beneficios empresariais. Dio a ministra Fátima Báñez que a reforma traerá a curto prazo destrucción de emprego e que, ademais, que pretende perseguir a fraude fiscal. Pois mire, eu creo que esta reforma o que pretende, en primeiro lugar, e así se dixo de xeito claro, é simplificar os contratos, cambiar o modelo de formación dos traballadores para incrementar as posibilidades ou as oportunidades de quen está desempregado. Hai que cambiar, hai que modificar, hai que reorientar tamén as políticas de emprego. E ao final iso ten un obxectivo, que é máis estabilidade para os traballadores, máis flexibilidade no mercado laboral, pero, sobre todo, maiores garantías e máis dereitos para os traballadores, especialmente en materia de formación. Porque a formación é clave para aquelas persoas que agora levan xa moito tempo en desemprego, que veñen de un determinado sector e que a única maneira de ofrecerlle oportunidades para poder acceder a outros sectores distintos àqueles nos que viñan desempeñando o seu posto de traballo é darlle a cualificación necesaria, porque evidentemente no seu sector non poderán estar. Por exemplo, a gran cantidad de xente que ven do sector da construción é impensable hoxe pensar que se poida volver a reclocar na construción. Que posibilidade temos de acceder a outros mecanismos? Evidentemente terá que acceder a outros sectores. Como? A través da formación, a través da cualificación. Esta medida vai a loitar contra as prexubilacións encubertas, porque hai unha realidade, e é que o 25% das persoas que accedían á jubilación viñan de situacións de desemprego. É dicir, que o desemprego estábase utilizando como un paso previo para chegar á jubilación. Evidentemente, eso non pode ser o mecanismo. Polo tanto, a reforma, sobre todo, o que vai a facilitar é máis oportunidades de conseguir un emprego a quen agora non o ten. O que diría é que estamos ante unha crise económica de grande calado, de modelo. A crise non a provocaron as condicións laborais dos traballadores e das traballadoras, e isto é como matar moscas a cañonazos, non? Porque o único que se vai a facer na práctica é abaratar o despedimento, cando neste momento que se precisaría son medidas de reactivación económica. Que as prioridades do Partido Popular nestos 2 meses sigan pola liña equivocada que se iniciou o goberno do PSOE, de recortes de dereitos, de recortes da capacidade productiva, é un fracaso, porque esa teoría de que o problema dos traballadores e das traballadoras é que non teñen formación é unha falacia. É unha falacia, porque o problema que hai hoxe é que non se está xerando emprego, non que non haxa xente formada, capacitada e preparada para poder acceder a esos empregos. En Galiza estás expulsando a moita xente nova formada, licenciados e licenciadas universitarias, investigadores de primeiro nivel. Entón, o problema é que hai que poñer en marcha medidas de reactivación económica. E aí o Partido Popular optou por decir que non, porque o que sigue a pés juntillas é esa política de austeridade que o único que nos provoca é máis paro, máis recortes nos servizos públicos e, polo tanto, unha perda de calidade tamén e de igualdade. A min pareceme que estamos ante a constatación de que non hai vontade por cambiar as políticas económicas ao que xa fixera Zapatero e que vamos, desgraciadamente, cara a un desastre social se isto non se corrixe. Iso temos que ver o que está pasando en Galiza. Sí, bueno, a verdade é que escoitar falar Antonio, de que esta reforma que busca unha maior estabilidade no emprego, a min resulta-me difícil de integrar nos meus, en fin, na miña visión do que o Partido Popular está facendo. O Partido Popular
as estrategias das que falaba antes, quero engadir outra que tamén, insisto, foi convenientemente apoiada en termos discursivos e intelectuais durante a anterior legislatura, que era o papel que tiñan que xogar os sindicatos. E o papel do sindicalismo como un elemento claramente perturbador do funcionamento do mercado laboral e, polo tanto, claramente favorecedor do incremento do desemprego. Esta era unha liña de actuación discursiva do Partido Popular, de FAES, da COE e de toda ese conxunto de voceiros do que é a dereita conservadora pois neste país. E, indudablemente, todo o que ten que ver ca ruptura das negociacións colectivas amplias e o que ten que ver ca tendencia hacia as negociacións bilaterais entre empresarios concretos e traballadores concretos, insisto, o único que vai é hacia precarizar as condicións laborais, hacia dificultar enormemente, digamos, a garantía, as garantías laborais conseguidas neste país durante moitos anos con moito esforzo por parte de moita xente e que, desde logo, insisto, o único objetivo que teñen é mellorar as condicións das contas de resultados das empresas. E outro tema do que quería dicir un par de cousas nada máis tamén ten que ver co tema da formación. Bueno, non é posible apelar á formación, a necesidade da formación, cando correlativamente se están facendo recortes brutais en todo o que ten que ver con educación, especialmente en FP, todo o que ten que ver con formación continua no traballo. No caso da Xunta de Galicia nestes 3 anos é absolutamente escandalosa a reducción da Consellería de Traballo e Benestar, co que ten que ver, como antes decía, en innovación. Está ben como retórica, pero en termos orzamentarios, que é onde se ven as prioridades políticas, é radicalmente falso. Antonio, vexo que escribía algunhas cousas, Pois sí, efectivamente, porque este goberno está sendo responsable desde o primeiro momento. Os que agora lle pretenden dar recetas milagrosas que fai un par de meses, pois evidentemente non podían aplicar desde o goberno cando tiñen as responsabilidades, pois cando menos ten que resultar dubidoso escoitalas, non? Pero evidentemente agora poden propoñer e poden estar ao lado do goberno para tentar axudar o que non foron capaces de asumir directamente ao longo de 8 anos de goberno. Este goberno xa plantexou unha reforma financeira que é necesaria. Por que é necesaria? Pois fundamentalmente para que o crédito poida fluir hacia as familias e hacia as empresas, porque nunca nos debemos esquecer que quen xenera os postos de traballo son as empresas, non son os gobernos, salvo, claro, en economías socializadas. En economías socializadas, que hoxe sei que algúns defenden eso... O sector público queres decir que non xenera emprego? O sector público pon as condicións necesarias, pode propiciar emprego cos investimentos, etcétera. Antonio, eso estadísticamente non é así. Permítame, bueno. O que sí é certo é que é un obxectivo prioritario deste goberno a reactivación económica. O que sí está claro é que as medidas deste goberno xa están causando tamén no exterior do noso país, que é fundamental, unha credibilidade, que este Estado volve a ser un Estado responsable, que é un Estado comprometido, que é un Estado que efectivamente xa fora de España nos están vendo con garantías, e iso estás evidenciando en que? En que cando facemos emisións de deuda pública xa temos que pagar a mitad dos intereses que viñemos pagando, co cual un paso moi importante. Pois ben, estamos criticando unha reforma antes de conocela? É habitual, non nos extraña para nada. Hoxe sabremos exactamente cuáles son as medidas que pon o goberno encima da mesa. Si é certo que a anterior reforma, a última reforma do Partido Socialista levounos a estes máis de 5 millóns de parados. Isto non vai ser a solución definitiva. A reforma laboral non é a que vai a crear directamente os postos de traballo, pero ten que axudar, xunto cunha reactivación económica, a que efectivamente as persoas se encaucen a eses novos postos de traballo. Bueno, temos que deixado aquí, temos que pedir máis tempo tamén, a ver se nos conceden, porque quedaron no tinteiro dous asuntos bastante relevantes tamén, como é a situación da función pública e tamén a situación do naval en Galicia, que sen dúbida darán máis que falar e volveremos a abordalo nalgún outro faladoiro. Moitas gracias aos tres por estar aquí. Bo día. Bo día.